A Garda Civil de Noia detivo un total de 6 persoas, todas elas veciñas da localidade, como presuntas autoras de alo menos 21 roubos cometidos nas comarcas de Noia e Barbanza, principalmente en negocios de hostalería e vivendas particulares. Foi no marco da denominada Operación LED Móvil, baixo a tutela do Xulgado de Instrucción número 1 de Noia. As investigacións iniciáronse a raíz da vaga de roubos rexistradas nestas dúas comarcas nas últimas semanas, o que estaba a provocar unha certa alarma social entre a veciñanza. Os axentes do Instituto Armado observaron como había indicios suficientes que denotaban a posible existencia dun grupo organizado que sería o responsable destes feitos. Froito dun laborioso traballo de campo, a Garda Civil logrou a identificación plena dos integrantes do dito grupo, que ademais resultaron ser todos eles vellos coñecidos das forzas da orde. Despois de obter a correspondente autorización xudicial, procedeuse ao rexistro dos seus domicilios, atopando no seu interior numerosos efectos que os relacionaban cos roubos investigados. Ademais da súa detención, os axentes incautáronse dos efectos atopados, así como de 2 vehículos que eran empregados pola banda durante os roubos. Despois de que os 6 detidos compareceran no xulgado, para 2 deles o xuíz decretou o seu ingreso en prisión.